xa que agora mesmo estás a cometer un xenocidio sobre este pobo por parte do Estado de Israel que se cree o pobo elexido do mundo. E se sabemos o que adoitan facer todos os povos que se creeron os povos elexidos do mundo. Cito: non é de extrañar que haxa tanto dano nunha civilización, a nosa, viciada na súa base e ata na súa inspiración por esa tremenda mentira. A maldición de Israel pesa sobre a cristiandade. As atrocidades, a Inquisición, as exterminacións de hereses e infiéis eran Israel. O capitalismo era Israel. As orixes do totalitarismo, os povos elexidos. Simón Weil. Podemos observar como estende ademais o conflito outros lugares bombardeando e invadindo indiscriminadamente estes días o Líbano, exactándose que estarán aí o tempo que faga falla, mentras continúan masacrando a poboación palestina tanto en Gaza, Cisjordania e Xerusalén. Israel é un estado mimado que debería parar dunha vez por todas este horror. Queremos dar as gracias tamén a toda a xente que colaborou a nivel gráfico neste artefacto híbrido que como lanzamos as nosas historias desde Soulobooks. Xa que a través dunha convocatoria nas redes, moita xente respostou a chamada e aportou para que fora para adiante a balada do exilio de Xulio, sabendo, como sabemos, o difícil que resultaba e resulta comprometerse a nivel artístico con algo tan abrumador. Como editor, ademais de prologuista deste artefacto, que quere contribuir a poner sobre a mesa este conflito, esta barbarie, comentar que na nosa editora Soulobooks sempre quixemos que os libros que facemos foran híbridos, e para iso tiñamos que contar con ilustracións e ou fotografías para o mesmo. E, como digo, ocorreunos a idea da convocatoria, para que quixese participar de maneira solidaria. A resposta, a verdade, foi excelente en todos os sentidos e a cantidade e calidade dos traballos presentados foi que nos sintamos moi orgullosos do resultado final deste proxecto. Así queremos dar as gracias, repito, a todos e a todas, ás e aos participantes. Oxalá valga para aportar ese grande área solidario para ese algo tan necesario que lo aparta un terrorífico que está sucedendo agora mesmo no século XXI. Paso a enumerar a todas as persoas que o fixeron posible. José Lameiras, Paula Pereira Carreiro, Elena Quintela, Marita Carmona, Corporación Semiótica Galega, Xavier Carvajal, Eva Fernández Canalejo, Augusto Metzli, Teresa Taboada, Alba Fernández, David Castro, Óscar Sánchez Suárez, Alan Balzac, Belpister, Xosé Vilamoure, Xosé Luis de Dios, Simona Gaila, Xosé Poldras, Adriana Pérez, Saxo, Teresa Lousame, Idoia de Lusán, Sarasa Carrasco González, Xosé Ciñeiras, Miquel Buín Vázquez, Baldomero Moreiras, Alba Vázquez Carpentier e Sapo Concho. A todos e todas elas, de verdade, estamos moi agradecidas desde a nosa editora por facer que este libro vira luz coa tarabela idea desta convocatoria que se fixo realidade. Paso a continuación a ler o limiar Frankenstein do libro, un pouco modificado, que escribín eu mesmo. Cito: un artigo publicado na revista especializada de Lancet estima en 186.000 as mortes atribuibles ao conflito actual en Gaza. Rasaka Tib, Martin McKee e Salim Yousuf explican que, aplicando unha estimación conservadora baseada no estudo de outros conflitos, habería 4 mortes indirectas por cada morte directa. Por lo tanto, das 37.396 mortes cuantificadas de maneira oficial, conclúen que en realidade poden corresponderse con 186.000 falecementos, ou incluso máis. Isto correspondería, empregando os datos da poboación de França, de Gaza, de 2022, co 7,9 da poboación. Praza.gal, luns 8 de xullo de 2024. Obviamente, agora mesmo falase xa de máis de 41.000 mortes cuantificadas. Cando escribín isto, a comezos de agosto, estarán a pasar moitas cousas ao redor do tema de Palestina, como hai décadas e décadas. A de maior envergadura, claro está, e o flagrante e brutal xenocidio que se está a cometer con este pobo. E non só en toda a França de Gaza, senón tamén na Cisjordania e en Xerusalén agora mesmo. Ademais das violacións de dereitos humanos e a masacre da guerra brutal do Estado de Israel, o pobo palestino, súmase a fame negra que está comezando a sufrir o pobo de Gaza, a falta de auga potable e as enfermidades que se van estendendo. O mundo é un clamor fronte aos asesinos do Estado de Israel, mas ata agora pouco se ten feito por parte dos gobernos e mandatarios dos mesmos. A ONU se emitiu un orden de arresto contra o que algúns consideran ser un psicópata. Como a maioría da poboación israelí,
xa que poucos sectores da mesma tense posicionado en contra deste xenocidio. Hai quen di que este é un Estado trastornado que non sabe parar a súa fame de masacre e destrucción. Os Estados Unidos, país que ata de agora vetou a resolución da ONU para que finalice este xenocidio, semella que recentemente, e insisto, cando escribo isto, si avala esta resolución coa extensión de Rusia. Por lo tanto, vai para dentro a mesma, mas todo isto son xestos, igual que o do Estado español, irlandés e noruegués, de recoñecer o Estado palestino neste intre da historia. Teño que aclarar, hoxe aquí, que a ONU fixo algo máis desde que escriben isto e foi aprobar unha resolución para sancionar o Estado de Israel. Algo que non ten ningún sentido se ningún Estado secunda a propia resolución. En que algo histórico, repito, non vale de nada se non se secunda a resolución. De todos xeitos, ata países tan aliados do Estado de Israel como Alemanha están cortando aos poucos a billa de cartos e armas porque ven como se lles vai das mans toda esta loucura de guerra e xenocidio. O que de verdade ocorre é que non se están imponendo ao Estado de Israel as sancións que deberían, e terían que ser durísimas, por este brutal crime contra a humanidade. Ata de agora Estados Unidos ou Alemanha, entre outros, levan abastecendo de armas e cartos ao goberno de Israel para perpetrar o xenocidio, o mesmo que outros gobernos hipócritas do mundo como o español ata hai ben pouco. Tamén digo aquí que hai sospeitas de que buques que proporcionan armamento a Israel fan paradas no Estado español. Hai quen di que, mentras jamás o goberno israelí queiran estender no tempo esta loucura, non parará o exterminio do povo palestino. Mas o Occidente ten, repito, moito que facer se impuxer as sancións que debera o goberno do ultra Netanyahu. O Estado de Israel non sería nada sen toda esta axuda externa, certificado por expertos na materia. É dicir, os gobernos do Occidente son cómplices activos deste xenocidio. E así, no medio do sangue e a morte, a fame e o horror, nace un libro sobre o exilio dunha familia palestina, nos arbores da formación do Estado de Israel, realizado por un amigo da adolescencia como é Xulio Cidneira, o que compartín militancias e complicidades varias durante moitos anos. O poemario de Xulio Cidneira é en si mesmo importante, polo tanto, por varios motivos. E desde Saurobús quixemos catapultalo por esa necesidade de aportar algo. A nivel poético, comentar que esta obra de Xulio é a súa terceira individual. Vas a topar nela o exilio, a fuxida dunha familia labrega, con todos esos terribles pasos que significan o desarraigo e a negación. Poemario escrito por un galego que sinte a necesidade, debido a súa sensibilidade, de mergullarse neste conflito que semella eterno, mas é un conflito que ten realmente os seus alicerces, poderíase dicir, antes de onte, cando se conformou de maneira brutal o Estado de Israel. Xulio poetiza esta fuxida de grande maneira. Hai que ter en conta o dificultoso que é facer este exercicio desde aquí, en Occidente, e desde o ámbito poético e ao mesmo tempo resultar rigoroso e nada impostado cun tema tan delicado como este. Sai máis cairoso e imprime con súa voz razóns como a puños de grandes para denunciar toda esta injustiza que leva pasado este pobo ao longo das décadas. Sempre presentando desde a familia os referentes da mesma todo tipo de paralelismos para entender o sufrimento do exilio, a guerra, a colonización, a violación, mas tamén mostra dentro do posible a idiosincrasia deste mesmo pobo, as súas virtudes, a súa resistencia, a súa historia, a súa memoria e o seu amor pola terra e polas súas raíces. Hai moito espazo para o delirio da guerra e da destrucción, pero tamén existe espazo para os xogos das nenas, os papaventos, as borboretas, o pan e a esperanza. Porque todos nós, en algures, en algún tempo berramos Palestina vencerá. Pola miña banda nada máis. Moitas grazas. Boas tardes a todas, a todos. Antes de nada, agradecervos a vosa presenza hoxe aquí, a Galería Todo Dadá, a Hospitalidade, a Marita, a Xosé. En segundo lugar, tamén agradecer ás 28 persoas que colaboraron de xeito desinteresado coas súas ilustracións nesta obra da Balada do Exilio, convertíndoa no que era, en principio, un simple texto poético, convertíndoa nunha obra colectiva. A Balada do Exilio é unha publicación solidaria e o que recademos ca súa venda irá destinado directamente a familias palestinas.
E por último, dicir que sin editora Saurobooks nada disto estaría sucedendo hoxe. Moitas gracias a Adriana, Alfonso, polo voso bo facer e a vosa honestidade neste proxecto. O texto do poemario que presentamos hoxe comezou a xestarse hai case un ano, 7 de outubro de 2023. Foi ese día cando aconteceu a operación Inundación de Al-Aqsa, que así lle chamaron, cando milicianos de Hamas, coordinados con outras 4 organizacións armadas palestinas, levaron a cabo un ataque contra o sur de Israel. E o resultado, como ben sabedes, foi un gran masacre. Máis de 1.200 mortos, 245 secuestrados, etc. Israel respondeu cunha declaración inmediata de guerra e iniciou os bombardeos na franxa de Gaza, que a día de hoxe está prácticamente destruída, cun saldo en vidas humanas de cerca de 42.000 mortos e 10.000 desaparecidos. Un ano despois, ou case un ano despois, os bombardeos de Gaza continúan, estendidos agora a Cisjordania, Yemen, Siria, Beirut, e cunha invasión no sur do Líbano que xa se converteu en guerra aberta. Esta mesma tarde reportaban algúns medios árabes que foi bombardeada a capital de Yemen e o seu porto máis importante en Odeida. O caso é que en outubro do ano pasado eu, e supoño que moita outra xente, quedamos en shock con aquela noticia do ataque de Hamas. Eu preguntábame que pasaría se eu fose un habitante do sur de Israel ou de Gaza, non? Que pasaría se eu estivese ali ca miña familia neses momentos. Días despois do ataque, vin na internet unha conferencia dun veterano xornalista israelí chamado Gideon Levy. Sorprendeume moito a visión tan crítica que ese home sostiña acerca do seu propio Estado. Enunciaba Gideon Levy un conxunto de crenzas que lle permiten á sociedade israelí vivir en paz consigo mesma, coa conciencia tranquila, ante a terrible realidade que é a ocupación e a violencia cotidiana. Levy afirmaba que a maioría dos israelís creen que eles son o pobo elexido, e iso dalles dereito a facer o que queren. Por outra parte, eles son os ocupantes dunha terra dende o ano 1948, pero tamén creen que son as vítimas desa situación, mesmo as únicas vítimas. E por último, e isto é o máis perigoso, os israelís deshumanizan sistemáticamente os palestinos. O xornalista pregúntase nesa conferencia, retóricamente, cantos israelís tentaron poñerse na pel dos palestinos alguna vez? Logo de escoitar a este home quedaronme claras varias cousas. Unha, que o conflito empezou no ano 1948, cando as milicias sionistas ocuparon a Palestina histórica. Quedoume claro que só traballando na ausencia de empatía é posible vivir no medio dun polvorín que ti mesmo construes. E tamén quedoume claro o meu absoluto descoñecemento do conflito palestino-israelí. Así que empecé a buscar información, sobre todo en internet. Aproveito antes de nada para pedir disculpas pola nefasta pronuncia de todos os nomes árabes e hebreos que vou ir dicindo. O 21 de outubro do ano pasado atopei unha noticia que me conmocionou profundamente. A poeta Heba Kamal Abu Nada morre na cidade gazatí de Jan Yunis, baixo as bombas da aviación israelí. Días antes de ser asasinada, escribiu estes versos. Se morremos, saiban vostedes que estamos satisfeitas e seguimos firmes. Díganlle ao mundo no noso nome que somos persoas xustas, que estamos do lado da verdade. E entón plantexeime a pregunta: se a causa de todo o que está a suceder é a ocupación, como plasmarían os poetas do século pasado aqueles feitos? Como conseguirían extraer poesía duns acontecementos tan devastadores? Escuquei en internet de novo e o primeiro que atopei foron escritos do poeta gazatí Muhim Basisu, exiliado despois do ano 48. Impresionoume moito un poema titulado Eu, Ti, El. No seu vocabulario non había árbores nen flores. No seu vocabulario non había paxaros. El só sabía que lle ensinaran. Mata os paxaros e matou os paxaros. Odia a lúa e odiou a lúa. Ten un corazón de pedra e tivo un corazón de pedra. Ensináronlle a berrar
Viva o que sexa, abaixo o que sexa, morra o que sexa. No seu vocabulario non había árbores, no seu vocabulario non había ti nin eu, porque el debía matarnos a ti e a min. El só sabía o que lle ensinaran, matarnos a ti e a min. E aquí damos de fuciños outra vez coa ausencia de empatía. Semella que é a peza clave para poder manter este conflito durante 76 anos. Así que sigo buscando información, pero agora en dúas frontes. Por un lado a historia do acontecido e por outro lado a poesía que os palestinos crearon nesas condicións. Non tardei en atopar un libro titulado Nakba, 1948, e os reclamos da memoria, que é unha recopilación de artigos e investigacións onde se dá fe da desposesión e do borrado do pobo palestino. Aí aprendín o concepto de Nakba, palabra árabe que significa catástrofe. E para comprender esta catástrofe temos que remontarnos a principios do século XX. Ao acabar a Primeira Guerra Mundial aconteceu a partición do antigo Imperio Otomano e por encomenda da Sociedade de Nacións, a precursora da actual ONU, Palestina pasou a ser un protectorado baixo o mandato británico. Xa despois da Segunda Guerra Mundial e do Holocausto, a Asamblea da ONU votou a resolución número 181 que contemplaba o plan de partición de Palestina nun Estado árabe e outro xudeo. Este plan delimitaba as áreas que corresponderían a cada un dos dous estados. O 54% do territorio sería asignado a Israel e o 46% restante a Palestina. Para conseguir aprobar esta resolución, os Estados Unidos de América presionaron a varios países e logo de ameazalos con bloqueos comerciais, acabaron votando a favor. Os países árabes votaron todos en contra. E o Reino Unido, que gobernaba o territorio palestino, abstívose e, ademais, negouse a aplicar o plan de partición. En novembro do ano 1947, xusto o día seguinte de asignarse este plan, estoupou a guerra civil entre xudeos e palestinos. Así as cousas, o 14 de maio do ano 48, o líder sionista David Ben Gurión leu publicamente a declaración de independencia de Israel e o día seguinte remataba o mandato británico e os ingleses abandonaron o protectorado. Esa mesma noite, a noite do 15 de maio do 48, tropas de 5 países árabes invadiron o recén creado Estado de Israel, iniciando así a Primeira Guerra Árabe-Israelí. Durante esta contenda, as tropas sionistas expulsaron a cerca de 700.000 palestinos dos seus fogares. E a finais do ano 48, a ONU aínda aprobaría outra resolución máis que establecía, entre outras cuestións, o dereito ao retorno da poboación refuxiada. A guerra rematou no mes de xullo do ano 49 e cando se asinaron os armisticios, Israel conseguira quedar cun 23% máis de territorio do que lle fora asignado polo plan de partición que nunca se chegou a levar a cabo. Por tanto, o concepto Nakba fai referencia ao 15 de maio do 48, día inicial da expulsión do pobo palestino. Nas primeiras páxinas dese libro sobre a Nakba hai uns versos que foron a espoleta que desencadeou a escrita da balada do exilio. Pertencen a un poema de Mahmoud Darwish, intelectual palestino que pasou boa parte da súa vida no exilio. Onde iremos despois da última fronteira? Onde voan os paxaros despois do último ceo? Así que o pasado mes de novembro busco libros de Mahmoud Darwish e conforme vou lendo os seus poemas empezo a comprender como se vive dende o exilio a desgraza do teu povo e a tua propia. Nese momento quédame claro o que quero contar no poemario. Sélame coa tua mirada, lévame onde queira que esteas, protéxeme coa tua mirada, lévame como unha reliquia da mansión da dor. Lévame como un xoguete, como un ladrillo, para que os nosos fillos non se esquezan de regresar. Así falaba Darwish, e eu durante ese mes de novembro leo e escribo a diario, impresionado por todo o que vou descubrindo e polo que contan os telexornais e a prensa que sigo puntualmente. E entre outros aparecen estes versos. Foi entón cando os nosos rostros tornaron negros como a noite. Desaparecemos dos mapas. Fomos borrados da historia e declarados ausentes. É extraño, é parte tamén do proceso creativo. Teño a sensación eses días de que non son eu que estou a artellar unha historia, sino que é a historia a que me vai levando por onde ela quere.
como se eu fose apenas unha ferramenta para que a historia sexa contada. E outra vez Mahmoud Darwish amósame o camiño. O exilio é parte de min. Cando vivo no exilio, levo a miña terra comigo. Cando vivo na miña terra, sinto o exilio comigo. A ocupación é o exilio. A ausencia de xusticia é o exilio. Pertenecer horas nun control militar é o exilio. Saber que o futuro non será mellor que o presente é o exilio. O porvir é sempre peor para nós. Iso é o exilio. O poemario que hoxe presentamos narra o periplo dunha familia de labregos palestinos expulsados en 1948 da súa aldea e que logo de moitas penurias conseguen subir a un barco e exiliarse. Todo isto supón para eles un gran trauma e un sentimento permanente de desposesión, desarraigo e sufrimento por ter que vivir lonxe da casa para sempre. E mentres, dende Palestina, nunca chegan boas noticias. E aquí imos escoitar agora a grande poeta do século XX, Fadwa Tuqan, unha das poucas poetas palestinas da súa época, que define perfectamente a desolación da Nakba, a catástrofe, a través dos lugares que ficaron baleiros despois da fuxida. As portas de Jaffa, meus amigos, entre o caos de entullos das casas, entre a destrucción e as espiñas, dícenlle aos ollos: quieta, parade, choremos sobre as ruínas dos que marcharon abandonándoas. A casa está chamando por quen a edificou. A casa está dando o pésame por eles. E o corazón desfeito, lalla e di: que che fixeron os días? Onde están os que antes te habitaban? Soubeches deles? Soubeches algo despois da súa partida? Aquí soñaron, sí, aquí estiveron, e trazaron os plans do mañá. Mais onde están os soños e o mañá? E onde? Onde están eles? E se a xente fuxe, quen poderá entón contar a historia? Algúns palestinos quedaron nos territorios ocupados como cidadáns de segunda clase, moitos outros, a gran maioría, foron confinados en campos de refugiados, outros instalados en lugares baixo control palestino. Todos eles poideron contar parte das historias, ou unha parte. O político e poeta Tawfiq Zayad explica moi ben nestes versos. Porque non podo comprar unha folla de papel, gravarei todos os meus segredos nunha oliveira, no patio da miña casa. Gravarei a miña historia e os capítulos da miña traxedia. As miñas queixas gravareinas na laranxeira e nas tumbas dos meus mortos. Gravarei o título de propiedade da nosa terra espoliada e o lugar da miña aldea e os seus lindeiros, as casas dinamitadas e cada flor do campo esmagada. Para lembrar, seguireis en descanso gravando todas as etapas da catástrofe, dende o principio ata o fin. Alá, no tronco dunha oliveira, no patio da miña casa. Pero a historia oficial, a dos vencedores, foron escribindo os israelís conforme ían apropiándose cada vez de máis terras e configurando o seu propio Estado. Empezaron por invadir e destruir 400 poboacións palestinas no ano 48. E cando digo destruir, quero dicir destruir totalmente. Primeiro con lume e despois con excavadoras. Esa foi a política sionista que aínda hoxe continúa para impedir o retorno. Tanque e excavadora, deshabitar e demoler, para despois construir ali algo distinto e destinalo a outros usos. Así, aínda que as familias palestinas, cando marcharon, levaban con elas as escrituras de propiedade e as chaves das súas casas, de nada lles servirían se as casas xa non existían, se non existían nin siquiera os lugares. Aínda hoxe os palestinos celebran cada día 15 de maio a Nakba. Ese día exhiben públicamente as chaves orixinais das casas dos seus avós. E eu digo, regresarás unha e outra vez a aquel día en que todos os mundos se converteron en pó. Fragmentos minúsculos dunha hecatombe, que aínda hoxe non fuches quen de explicar. Como puidemos abandonar a nosa terra? Regresarás porque agora és nómada eterno da túa propia memoria, xiróvago errante nunha roda sen fin. Conta os meus recordos, repiten os soños, cando chega a noite. Conta a miña historia, pois non teño beizos nin atopo ninguén que a queira ouvir. 3 xeracións despois, e a de hoxe, o
pobo palestino segue reivindicando o dereito ao retorno e tratando de contar a súa historia. En palabras da poeta Lisa Suhair Mahag, 50 anos despois estou tratando de contar a historia do que se perdeu antes do meu nacemento. A historia do que estaba ali antes de que a casa de pedra caera. O morteiro explotou e as rochas soltas foron levadas para novos propósitos ou foron esmagadas. A terra declarouse limpa, baleira, antes de que as laranxeiras se inclinaran pola dor. As flores quedaron ciscadas no chan, como neve a derreterse a xiña, e antes de que meu pai fincara os seus dentes no foso do exilio, pechouse de golpe a porta dos seus ollos. o día 7 de decembro pasado morre outro poeta en Gaza, tamén baixo as bombas da aviación israelí. O seu nome era Refat Al-Arer. Días antes de ser asasinado, publicou este conmovedor texto. Se debo morrer, debes vivir para contar a miña historia. Vender as miñas cousas, comprar un anaco de tea e unhas cordas, que sexa unha tea branca, cunha longa cola, para que un neno, nalgún lugar de Gaza, mentres mira o ceo, agardando polo seu pai, que marchou entre as labaradas e non se despediu de ninguén, nin siquera da súa carne, nin siquera de si mesmo, para que ese neno vexa a cometa que ti fixeches, voando ben alto, e pense por un instante que un anxo está ali, traendo de volta o amor. Se debo morrer, deixa que iso traia esperanza, deixa que sexa un conto. Inspirado por estes versos de Refat Al-Arer, imaginei ese papaventos nas mans dun neno. Imaginei tantos nenos que estaban sendo asesinados na Franxa, nese momento, máis de 6.000. Quen pode matar a un neno, a unha nena e ir a dormir a casa tranquilamente sin ter pesadelos? Só se non tes empatía, poderías dormir. E entón escribín: un papaventos danza sobre a area. Na praia hai un meniño que sostén ca mau o fío que terma dunha borboleta, cunha longa cola, serpentina oscilante, branco pano ao vento. Un meniño que corre, descalzo, inocente. Non existe nada que sexa tan lene, mais a suave brisa trae un asubío que se vai achegando, que se achega, e se achega, e estrala na area. E por un instante, o ceo e o inferno quedan entrelazados polo fío branco do fugaz papaventos, só por un instante, ata que a man do neno vermella e sen pulso abre os seus dedos e a branca bolboreta, pálida de horror, pérdese no ceo e fuxe mar adentro. O 21 de decembro do ano pasado completei a redacción do poemario. Conseguín xuntar 60 textos. Eses días topei cunha reflexión de alguén que nunca imaginaría que ia a opinar sobre este asunto. Unha reflexión que nos remite á cuestión inicial da empatía. A miña filla, de 7 anos, díxome: papá, este Nadal non se poden facer beléns. E por que dis iso? Pregunteille. Porque en Belén hai guerra. Efectivamente, cando chegou o Nadal, na cidade de Cisxordana de Belén, o Concello suspendeu os festexos. Así que non colocaron a árbore na praza do Pesebre, non houbo mercadillo, nin luces, nin panxoliñas. Pasou o fin de ano e a principios de xaneiro deste ano 24 comecei o proceso de corrección dos textos e tamén empecé a ler outro libro que aporta a visión dun galego a todo isto. Titúlase Fin de século en Palestina, recoméndolo, está moi ben. Está escrito polo lugués Miguel Anxo Murado. El estivo traballando 5 anos en Cisxordania e describe a Franxa de Gaza desta maneira. Gaza é simplemente a maior prisión do mundo. Un soar de area balado con arames, onde se aglomeran máis dun millón de persoas, o lugar con maior densidade de poboación do planeta. Gaza é cemento rodeado de area, mas tamén hai beleza ali. Hai laranxeiras e limoeiros, algunhas oliveiras e un mar cor turquesa case eternamente borroso pola mera. Pero a metade dos habitantes viven en campos de refugiados e polas villas de Gaza City corre auga salgada do mar.
Ese mes de xaneiro, o número de vítimas mortais na Franxa chegábase xa a 25.000. E había tamén máis de 150 mortos entre o personal da UNRWA, a Axencia da ONU para os Refugiados Palestinos. Israel acusou de terrorismo a varios traballadores desa organización e iniciou unha campaña internacional solicitando aos países que deixaran de financiala, e algúns países entraron a trapo. Imos escoitar agora os versos de Mossab Abu Toha, un poeta gazatí e mestre nas escolas de UNRWA que foi obrigado a exiliarse despois do pasado 7 de outubro. Nunha noite sen estrelas, viro dun lado para outro sen poder dormir. A terra treme e eu caio da cama. Miro pola xanela. A casa veciña xa non sigue en pé. Está deitada como unha bella alfombra sobre o chan de terra, machacada por misiles. Unas chinelas saen voando sen pés nin pernas. Eu non sabía que os meus veciños aínda tiñan aquela pequena tele, que aínda colgaba da parede aquel vello cadro, que a súa gata tivera gatiños. A tristura da morte e da destrucción, a exposición pública do que antes eran espazos privados, dos obxectos da vida íntima, tamén están presentes na obra do xornalista e debuxante norteamericano Joe Sacco, que lín durante este inverno. Os seus cómics titulados Palestina e Notas ao pé de Gaza amosan toda a crueza da vida diaria dos gazatís entre arena, cascallos e precariedade. Extensas familias apiñadas en pequenas infravivendas e unha sensación de que, como dicía Mahmoud Darwish, o día de mañá sempre pode ser peor que o de hoxe. Todas as publicacións que fun consultando para escribir o poemario, todas, en excepción, facían referencia a un intelectual palestino no exilio. O seu nome repetíase unha e outra vez, por iso quero citar brevemente a Edward Said. Edward Said pensaba que ser palestino significa literalmente vivir nunha utopía, nunha especie de non lugar. En consecuencia, a loita palestina é profundamente tópica, entendendo tópica como loita por un lugar físico, pola memoria e a identidade. En relación ao exilio, Said dicía: o exilio é unha condición existencial que nos obriga a forxar novas identidades e comunidades en terras extrañas. Os exiliados encóntranse ante a necesidade de reconstruir a súa vida e de reconstruirse a sí mesmos. E así foi pasando o inverno. En marzo, máis de 30.000 gazatís perderan xa a vida. Ese mes rematei definitivamente a balada do exilio. Ao final, son 46 os textos seleccionados para compoñer esta obra que conta a historia dunha familia palestina entre a primavera de 1948 e o outono do pasado ano 2023. É un relato absolutamente centrado nas persoas e nos seus sentimentos, que reivindica dar voz aos vencidos e que convida a non esquecer. Agardo que sexa do vosso agrado. Lembrar, por último, que sen a empatía non seremos nunca seres humanos dignos. É imprescindible poñernos no lugar dos demais e creo que tamén é moi importante practicar o perdón. Xa para rematar, quero darvos as gracias a todas, a todos, pola vosa atención e convidarvos, se vos apetece, a falar a continuación sobre este asunto, e se non, pois non. Eu creo que pode ser enriquecedor compartir as nosas opinións. Moitas gracias.